Bueno, completo el día de fora. Sí, hai que decir. Pero antes, cando empece que a intervención. Bueno, creo que estamos todos, porque Paula non vai a ver que se atopa mal, non? Sí, avisoume antes de que non se topaba moi ben hoxe que non podía asistir. Bueno, pois entón, como Porque- estamos todos e ahora, empezamos, se vos parece, vale? A sesión ordinaria do mes de marzo. Bueno, o primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede da acta da sesión celebrada o 22 de febreiro de 2018. Algo sobre a acta? Que pasou? Hai unha errata. Para cando cambioulo? No, perdón, No, sí, por favor, Nós non somos nacionalistas. Nin independentistas tampouco. Eu fixeime que te poñía, que comentei para cá. Algunha cousa máis? Gracias, Inés. Algunha cousa máis? Non, Pero isto No. pode ser a pouco. Bueno, pois e aparte de eso, quizás se corrixe. Non máis? Venega. Non, nada máis. No? Bueno, pasamos entón a votar. Votos a favor da aprobación da acta? Unanimidade. abstense. Perdón, abstencións. Ali. Non estou. Ben, o segundo punto é apoio á solicitude de posta en funcionamento dun ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas no IES plurilingüe Fontexería. Bueno, como se di na proposta, como figura na proposta de alcaldía, chegou ao Concello, como xa comentábamos no pleno do mes pasado, chegou ao Concello unha solicitude do IES Fontexería para que o Concello apoiara a demanda, a solicitude que lle queren facer a Consellería de Educación para que se implante un ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas no Instituto de Fontexería. Entón, o que traemos pois, bueno, en resposta á súa solicitude, a proposta é apoiar a solicitude do IES Fontexería e, ademais, en caso de que sea concedida, facilitar na medida do posible a utilización das instalacións municipais, especialmente a piscina municipal. Falábamos na comisión informativa de que era importante que figurara isto no acordo e xa estaba na proposta, aínda que por erro se enviou aos grupos políticos a proposta anterior na que non se especificaba o da piscina municipal. Vale? Xa se comentou ali. Bueno, sobre isto, só comentar que as persoas que obteñan este título poderían traballar como promotores de actividades físico-deportivas, animadores de actividades físicas e deportivas, coordinadoras de actividades polideportivas, monitores de actividades físico-deportivas recreativas individuais, de equipo e con implementos. É algo do que hai necesidade na nosa comarca, de feito, en moitas ocasións, cando se fan selección de persoas para monitores, por exemplo, de tempo libre, pois en moitas ocasións hai escasez de persoas que se apunten a estes procesos selectivos.
Muros e Porto do Son non contan con ningún ciclo superior e, ademais, este é un ciclo que se pode acceder dende calquera bacharelato. Entón, bueno, todo isto foi o que animou ao Instituto Fontexería a solicitar este ciclo superior. Ademais de que buscaron un ciclo que non supuxera que a Consellería tuvera que facer unha aportación económica importante pois para facilitar que lle concederan este ciclo superior. Vale. Intervencións, Partido Popular. Nos traemos unha emenda a súa proposta. Gracias. É unha emenda de adición para incluir algúns outros puntos. Para incluir os puntos 3 e 4. Bueno, quere lela? Bueno, quería explicar un pouco por qué. Bueno, parece que nesto, como en outros moitos asuntos, pois parece que a señora alcaldesa xoga un pouco despiste, ou non sei se deixadez ou pasotismo sin máis. O certo é que parece mentira que xogue con estas cousas e, sobre todo, despois de reprocharnos que non quixemos tratar no pleno anterior este asunto, cando lle dixemos que considerábamos importante celebrar a comisión porque queríamos completar a proposta que considerábamos que non estaba ben feita. A convocatoria chegou unha proposta que era a mesma que traía para o pleno do mes pasado, que cambiou na comisión cando a nosa representante lle dixo que non se correspondía co que solicitara a directora de Fontexería e que estaba incompleta, que ademais o que lles interesa o centro creo que non é tanto o apoio do pleno como poder dispoñer das instalacións deportivas municipais e na proposta anterior vostede nada decía deso. Entendemos que con isto recoñece que a súa proposta de pleno anterior era precipitada e tiñamos razón cando lle dixemos que había que completala. En moitas ocasións acusanos vostede de poñerlle impedimentos e trabas para todo. A nós parecenos que isto non só non é xusto, sino que tampouco é verdade, porque pleno tras pleno imos vendo como as propostas do seu equipo de goberno, cando as hai, que non é moi a menudo, teñen que estar correxidas ou completadas gracias ás aportacións entre outros do noso grupo, como vemos en este caso. Póñase dunha vez, señor Alfonso, a traballar de verdade e deixese ese estamos traballando nisto que estamos xa un pouco fartos de escoitarlle. En canto a proposta en sí, pois chámanos bastante a atención que este tema non se trate nun Consello Escolar Municipal, que nos parece que debe ser o ámbito máis acaído para tratar este tema, ainda que a resposta sexa bastante evidente, porque vostede non o convoca nin ese nin outro. A súa participación e transparencia quedase en compartir bulos nas redes sociais. Por outra banda, entendemos que, dada a falta de concreción da proposta do centro en canto ao uso das instalacións deportivas, debería terse indagado algo máis neste asunto, cousa que nós si fixemos, porque nos puxemos en contacto co Instituto, onde nos indicaron que a piscina tería un uso dun 10% para o total do ciclo, o ciclo total ten 2.000 horas, polo que entendemos que sería un uso dunhas 100 horas por curso, máis ou menos, unhas 3 horas semanais en promedio, que probablemente se concentrarían en un tempo concreto segundo se foran impartindo os diferentes módulos do curso. Entendemos con estes números que, chegado o caso, se podería valorar compatibilizar o uso co que ten actualmente a piscina. A petición que formula a directora do Instituto supoñemos que avalada polo Consello Escolar de Centro, aínda que nada se especifica a este respecto no escrito, ben fundamentada correctamente, fai referencia ao perfil do ciclo superior que se quere solicitar, a oferta dos centros da contorna e a disponibilidade de espazos e recursos do centro. Sin embargo, desde o noso punto de vista, coxea en dous aspectos básicos. A parte de formación en centros de traballo, xa que basicamente se fai referencia a entidades de carácter asociativo que non son empresas nin dispoñen de centros de traballo, e o que nos parece máis importante é que non se fai referencia algunha ás posibilidades de inserción laboral dos futuros graduados, nin se avala de ninguna forma a escolla da especialidade que se quere impartir, máis que indicando a idoneidade do centro para facelo.
non se aporta ningún estudio do mercado de traballo da zona que avale esa solicitude deste ciclo en particular, nin siquiera unha enquisa entre o alumnado para saber se existe interés en cursar este ciclo. Di vostede que hai demanda, pero eu podo asegurar que hai bastantes persoas inscritas como demandantes de emprego con esta formación. Polo que nós podemos comprobar, botei mirando na página web da Consellería de Educación, porque a verdad, pois este non é o noso forte, entre os estudios que se manexan na Consellería de Educación, o nivel de inserción laboral supera o 80% nalgúnas familias profesionais, como é a de instalación e mantemento, fabricación mecánica, servicios socioculturales e a comunidade, marítimo, pesqueira, enerxía e auga, e destaca como moi significativo o caso de actividades físicas e deportivas nas que a actividade principal é estudar para unha proporción elevada dos titulados, concretamente o 42,7%, sendo, polo tanto, a taxa de ocupación relativamente baixa. A maioría da xente que cursa este ciclo sigue estudando, ben porque non encontra traballo no sector, ben porque quere completar a súa formación con outras titulacións. Parécenos incomprensible que, sendo vostede deste sector de educación, pois traballase tan pouco a proposta e a presente desta forma tan simple. A ampliación da oferta educativa no noso concello sería, desde logo, unha magnífica nova e nós imos apoiar esta iniciativa, pero entendemos que debería buscarse a unha opción máis acaída ás características socioeconómicas e o mercado laboral da nosa contorna. Por iso, presentamos unha emenda proposta da alcaldía na que pedimos que se faga de forma previa a ese estudio, porque, aínda que o feito de que o centro conte con profesorado e instalacións é importante, non pode ser o elemento determinante na escolla da especialidade ou especialidades a impartir, xa que haberá que valorar tamén as posibilidades de traballo no sector e outros factores como oferta formativa, niveis de interés dos estudantes, etc. Tamén nos parece que sería bo estudar outras alternativas que as hai, como os convenios entre emprego e educación para impartir módulos profesionais nos institutos. E, por último, nos parece que tamén é importante seguir os cauces e procedementos adecuados. Creemos que iso facilitaría a consecución dos obxectivos que nos marcamos. Non parece de recibo traer unha proposta ao pleno sin consultar ou, alo menos, notificar aos órganos e administracións competentes no tema que plantexamos, o Consello Escolar Municipal e a Consellería de Educación. O certo é que non costa nada traer ao pleno este tipo de propostas, o que si costa tempo e traballo é xustificalas e avalar ben as peticións que facemos, pero, bueno, iso xa é outro tema. Aínda sendo conscientes de que o apoio do pleno non é un elemento determinante para conseguir a implantación do ciclo solicitado, si o sería para o uso das instalacións municipais, imos apoiar a proposta, pero gustaríanos ir un pouquiño máis alá e por iso propoñemos completala co texto que tendes nas vosas mans. A elaboración dun estudio de mercado de traballo na zona, a fin de determinar cales serían as especialidades de formación profesional con demanda real, apoiar a solicitude de ampliación da oferta educativa no noso concello, particularmente a plantexada pola Isfotexería para un ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas, mostrando disponibilidade para facilitar o uso das instalacións municipais naqueles casos nos que sexa necesario e compatible cos usos actuais, especialmente da piscina municipal, comprometerse a sondear e plantexar outras posibilidades para ampliar a oferta educativa, como recentemente clausurado, taller de garantía juvenil, cursos para desempregados que se están facendo en outros concellos, etc. E, por último, xa que estamos falando de formación, pois reanudar as clases de informática en Esteiro e as actividades dirixidas a nenos en Louro e programar tamén ditas actividades no resto das parroquias. Nada máis de momento, gracias. Partido Socialista? Bueno, pois nós, despois de ver a proposta e despois da comisión informativa, queremos deixar claro de que nós estamos de acordo con todo o que se amplíe, con todas as propostas que se fagan en educación no Concello e, lóxicamente, se se trae un novo ciclo, pois mellor que mellor. Pero iso con respecto á solicitude dos representantes de educación que presentaron no Concello. E con respecto á proposta que se trae ao pleno, nós creemos que isto é un bluff, pero nada máis que un bluff, porque a proposta é, para o caso de que o Instituto ou o representante de educación de Fontexería
acorde solicitar o non sei que, nós acordamos poñer a disposición a piscina municipal na medida do posible, nos momentos en que sexa posible, e todo é un por sí, o sea que queremos que isto é un bluff e que non vale para nada. E máis, queremos que o utilizou para encher un punto do orden do día, porque como sempre veñen baleiros, os plenos veñen totalmente baleiros, pois creo que utilizou isto para decir, bueno, pois aquí temos un punto, creo que non ten recorrido, creemos que non ten recorrido ningún. Venega. Non solemos falar moito aquí de educación, ao menos a nivel local, non? Creo que hai debate para largo tendido, non? Pero eu considero que aquí se trae unha proposta que non emana daqui ni siquiera, que é unha proposta que nos fan desde o Instituto, e xa o dixen no primeiro pasado, creo que nos queda como mínimo é apoialos, dicirlle que sí a todo, considerando que fan as propostas sabendo que fan, non? Porque polo menos máis que min do tema da educación e das necesidades que teñen os rapaces e rapazas que están estudiando saben, non? Supoño que tamén pois deben de saber máis que a maioría dos que estamos aquí hoxe. Non teño ningún problema en engadir estas e todas as emendas e propostas que se leven a cabo, deixando claro que o que temos aquí que facer hoxe é apoiar a proposta do Instituto. Única e exclusivamente neste punto. Despois podemos abrir o debate, se queredes, hoxe ou cando sexa, das necesidades que ten a nivel de educación, a nivel de educación ao noso concello. Nos consideramos que temos unhas infraestructuras infrautilizadas, temos dos institutos a medio gas, un incluso a ralentí prácticamente, que é o instituto de arriba, e que se lle podería dar moitísima máis utilidade. Nos entendemos que se podía unificar a educación de secundaria e de bachiller nun dos institutos e dedicar a outra formación profesional en exclusiva, levando aí este ciclo de aprobarse, o ciclo que xa medio que xa existe e outros ciclos que poderamos solicitar, e xuntar todo, pois facer un instituto pois parecido pois a laboral, non? Ou algo así, un instituto que se dedique a FPs. Pero bueno, é unha proposta de moito calado, que iría moito máis alá desto que se está falando e que necesitaríamos aí comprometer a outras entidades e demais, non? Creo que é un debate que dá para moito, que hai que dalo ademais e que é necesario porque que podan estudar aquí tamén axuda a que se afincan aquí os rapaces e non que con 18, 19, 20 anos por estar estudando Santiago en Coruña se sintan así cando acaban de estudar máis cidadáns desas cidades que non da súa vila, evitar o desarraigo, non? Que se dá en moitos destes casos, que podamos afincar aquí a xuventude dando oferta na educación pública ademais. Para iso necesitamos moito máis que pedirlle ao Concello que faga cursos, non? E falta moito máis que eso, pero bueno, insistimos en que apoiamos estas emendas letra por letra. Moi ben, Partido Popular. Pois bueno, nós tamén entendemos que a planificación educativa pois ten que facer quen sabe deso, e quen o ve con a perspectiva un pouco máis amplia, pero evidentemente temos que apoiar o noso Concello e as propostas que aquí se fagan que sirvan para mellorar. Nos apoiamos a proposta, ímola apoiar igual, inda que nos acepte a emenda, pero bueno, entendemos que quedaría pois quizá un pouquiño máis completa e sería unha maneira de que o goberno local pois se comprometera un pouquiño máis neste tema, porque xa o dicimos moitas veces, é moi fácil pedirlle aos demais que fagan, pero non facer nada. Entonces, bueno, por iso plantexamos esta emenda. Partido Socialista. Bueno, nos, dende logo, volvemos a repetir o mismo, que estamos pola labor de que se amplíe a oferta educativa canto máis mellor no noso Concello. Co cal, vamos a apoiar tamén esta, tanto apoiamos que se inclúan a emenda do Partido Popular como que se
que se apoie a proposta do colexio. Pero volvemos a decir o mismo, xa dixemos na comisión informativa, creemos que isto é un bluff, o sea, había que facer a cousa como Dios manda, non para o caso de, o sea, a certificación que eu preguntei na comisión informativa, que sala daqui para mandarlle en apoio da proposta do colexio, vai ser, ten que ser literalmente a proposta que se tras o pleno. Entón, a proposta que se tras o pleno di, para o caso de que se acorde solicitar non sei que, o Concello de Muros poñerá a disposición, dependendo da disponibilidade da piscina e dos medios non sei que é o que llevamos a apoiar? Nada. O sea, non llevamos a aportar absolutamente nada. Moi ben, que non quede porque non se aprobe no pleno, pero logo veremos como se recolle na acta e veremos todos que eso non vai valer para nada, porque é para o caso que, se hai disponibilidade sí, e se non hai disponibilidade non. E parece ser que este curso necesita instalacións para poder xustificar que ten a disponibilidade dunhas instalacións que co acordo plenario daqui non se pode decir. Aquí o único que vamos a decir vai a ser que se hai disponibilidade, sí, iso é o que pon a proposta, iso é o que vamos a aprobar aquí. Bueno, estamos acostumbrados, levamos 3 anos e pico sin facer nada, e isto é máis de nada. Rematou? Sí, señora. Venega. Nada máis. Bueno, vamos a ver, vamos por partes. Primeiro, con respecto ao que comentaba a portavoz do Partido Popular, de que engadimos na proposta de alcaldía a especificación de que especialmente a piscina municipal, porque se comentou así na comisión informativa, non é certo. A proposta de alcaldía está asinada o día 20 de marzo de 2018, a proposta de alcaldía, e a comisión informativa foi o día 23. E a proposta e a comisión informativa foi o día 23. Xa comentamos na comisión informativa, e estou segura que así o trasladaron, que houve un erro e que na convocatoria da comisión se enviou a anterior proposta, mesma do ano pasado e non esta. Eso se comentou na comisión informativa. Está asinada digitalmente e así se comentou. Non me interrumpa. Eso para empezar. Manu, por favor. Efectivamente, na comisión se deu algo. Pero, bueno, eso para empezar. A seguir, con respecto á emenda que propón o Partido Popular, hai unha cuestión importante, e é que malamente se pode comprometer o goberno municipal a dar clases de informática en todas as parroquias cando ten unha limitación imposta polo goberno do Estado para contratar persoal. E o sabe, o sabe perfectamente ademais. Entón, non podemos comprometernos a algo que sabemos que non podemos cumplir. Levamos tempo intentando facelo e sin contratar persoal non hai maneira de facelo. Mantemos a proposta de alcaldía, pero sobre todo porque é unha proposta que está falada e consensuada co equipo directivo do Instituto Fontexería, porque digo que diga sí que falamos máis de unha vez, por certo, coa dirección do Instituto Fontexería sobre este tema en concreto. Concretamente, 3 veces falamos sobre este tema. E a proposta vou na ler porque da intervención do Partido Socialista dá a impresión de que non propoñemos nada e, como digo, está acordada, está consensuada coa dirección do Instituto Fontexería. E o acordo que se propón é aprobar a solicitude do IES Fontexería na que demanda un ciclo superior de animación de actividades físicas e deportivas e, en caso de que esta sexa concedida, facilitar na medida do posible a utilización das instalacións municipais. Non arme teatro, que non é un circo isto. Advirto por primeira vez. Contrólese, que si quere sabe. Facilitar na medida do posible a utilización das instalacións municipais, especialmente a piscina municipal. Por que facilitar na medida do posible? Porque cando se organice o curso, algo que se fai a primeiros de curso, a primeiros de setembro, en función de que lle concedan ou non o ciclo e en función do alumnado que haxa, do número de clases que haxa que atender e do profesorado que haxan, porque o profesorado cambia de uns anos a outros, porque non sempre hai o mesmo, un se xubila, outro se traslada, hai prazas que se amortizan e demais, e non se repoñen todos.
En función da organización do centro e das clases, se lle conceden este ciclo, a piscina pode ser necesaria un día pola tarde ou 2 días pola tarde que poden variar ao longo da semana. E iso hai que coordinalo instituto-concello. De aí que na medida do posible. Isto, como digo, foi consensuado co equipo directivo e lles vale perfectamente o acordo. Perfectamente. Con respecto a de se é o ciclo máis adecuado ou non. Entre os concellos de Muros, Cee, Noia, Santa Comba e Portodosón, só hai ciclo superior de Administración e Finanzas en Cee, Noia e Santa Comba ou ciclo superior de Laboratorio Clínico e Biomédico en Noia. Non hai ningún ciclo superior máis en toda a comarca. Este ciclo que propoñen no Instituto Fontexería é un ciclo que propoñen despois de avaliar todo isto e de ver as necesidades que hai na comarca e as demandas que hai na comarca. E é importante as instalacións, porque un ciclo de formación profesional ten unha parte teórica e unha parte práctica, ten que ter unhas instalacións. Ciclos de outras especialidades que os miraron tamén require facer instalacións de un elevado custo no centro porque non as hai. Decantáronse por este porque, ademais de ser un ciclo no que prevén que haxa demanda e que sea de utilidade á xuventude do noso concello e comarca, poden contar, se o concello así o acorda, coas instalacións municipais. Entón, se evitan que a consellería teña que facer unha inversión no instituto. En outras ocasións, dentro do instituto se teñen solicitados outros ciclos de FP, medios e superiores, e se lle denegaron por cuestións varias. Entón, buscaron o que fora máis fácil que lle concedera, tanto por profesorado, por investimento económico e como demanda pola oferta que hai no centro e na comarca, e pola demanda que hai laboral que hai na comarca. É algo que está estudiado desde o instituto e que nos trasladan e, como ben se decía aquí, entendemos que a mellor coñece as necesidades e as posibilidades é precisamente no propio centro. De aí que traíamos a proposta tal cual a fixeron no propio centro. Co cal, nos decantamos por a proposta que é a que solicitan no centro e todo o demais o seguiremos traballando como xa se está facendo. Así que pasamos a votar, se vos parece. Votos a favor, non, xa dicen que mantiñamos a proposta. Xa dicen que mantiñamos a proposta. Non votamos as enmendas. Votos a favor da proposta de alcaldía. Non vamos a votar a emenda? A ver, que votar se inclúe a emenda ou non. Pero a emenda, vamos a ver. Pode informar a secretaria sobre se a emenda hai que votar se acepta ou é cuestión de quen fai a proposta. As propostas son as que nos aprobadas polas comisiones informativas. En régimen local, si estuvieran de acuerdo en realizar la enmienda, podríamos entender a que la tramitación a mayor de inclusión por acuerdo de lo que tendría que ser. Pues todos están de acuerdo en todo. Vale. Pero se da como luego, al final. Pois que conste o informe da secretaria para saber por que non se inclúe. Que conste, claro, sí. Incluirá. Si hai que firmarlo eso, Votos a favor de proposta de alcaldía, que é a solicitude do IES Fontexería. Non sei, a secretaria. Mira la reja. Ben, o terceiro punto da orde do día é proposta de alcaldía sobre Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade.
Bueno, era un punto que queríamos traer tamén ao pleno do mes pasado. Vou ler a proposta. No seu día foi creada a Asociación Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade, da que forman parte moitos concellos galegos e deputacións provinciais. O obxecto deste fondo é contribuir dende o noso propio eido local ao desenvolvemento dos países empobrecidos e a loita polo respecto dos dereitos humanos, mediante a creación dun fondo económico que financie proxectos de cooperación, o desenvolvemento e campañas de sensibilización en Galicia sobre a solidariedade internacional e a xusticia social. Considerando conveniente a adhesión deste Concello ao fondo mencionado, propoño ao Pleno manifestar a adhesión desta corporación ao Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade e aceptar os seus estatutos e declaración programática. Asumir o compromiso de dotar orzamentariamente unha partida como achega anual ao Fondo Galego, segundo o sistema de cotas aprobada pola Asamblea Xeral de Socios. Expresar a vontade de incrementar as responsabilidades económicas deste Concello para aproximarse ao 0,7% do orzamento ordinario recomendado polas Nacións Unidas. Facultar a señora alcaldesa para que designe un ou unha representante político e un ou unha técnico do Concello perante o Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Notificar este acordo ao Fondo Galego de Cooperación e Solidariedade. Bueno, comentar que hai 92 concellos galegos adheridos a este fondo e 3 deputacións, é dicir, todas salvo a Diputación de Ourense. É un fondo creado coa idea de axudar a que as diferencias entre os países desenvolvidos e subdesenvolvidos sean cada vez menores. Intervencións. Partido Popular. Bueno, pois aquí estamos con máis do mesmo. Trouxonos no pleno pasado unha proposta que pretendía tramitar sin ningún tipo de informe, propónnos adherirnos ao Fondo Galego de Cooperación, aceptar os estatutos, a declaración o compromiso de pagar a cota correspondiente, así como incrementar os orzamentos ata chegar ao 0,7, supoñemos que en fondos destinados a cooperación e solidariedade, que tampouco di, e pola parte, pois o informe de intervención pola súa parte, pois fala dun 0,07. Non sabemos cal é a cifra correcta, eu creo que 0,7. Coa documentación, pois nin nos achegan os estatutos, nin a declaración programática, agora nesta última segunda vez nos traen un informe de intervención co cálculo da cuota, que tampouco nos traían, e tamén, vaya por Dios, pois nos tuvo que dar a documentación en man na comisión porque tampouco a enviaron a convocatoria, e nós temos que guiarnos pola documentación que nos envía vostede, porque non podemos adivinar de momento pois cando usted firma ou non firma ou cambia as cousas, se non nos lo notifica. Chega a súa desidia, señor Alfonso, hasta el punto que anda tan apurada por darlle contido cosmético aos plenos que non se molesta en documentar as súas propostas, ni siquiera en temas nos que penso que podería contar co apoio de todos os membros desta corporación. Limítase vostede a transcribir o modelo de acordo plenario que ofrece a organización do fondo sin máis. E nós, pois sí que nos molestamos, estuvemos vendo a documentación, os estatutos, a declaración programática e non temos ningún problema en apoiar esta proposta, pero é que a verdade é que isto é un despropósito detrás de outro. Estamos un pouquiño fartos de ter que vir aquí a completar as súas propostas porque non se molesta a vostede mínimamente en traelas. Simplemente inclúe os puntos na orden do día, pois é para, bueno, maquillar un pouco as convocatorias e punto pelota. Remato? Sí, gracias. Partido Socialista. Bueno, nós tamén dixemos na comisión informativa que non había documentación, que non había informes e que faltaba moita documentación para saber de que iba en realidad esta proposta que traen. É normal, o sea, non é a primeira vez, sino que levan 3 anos e pico falando de transparencia e resulta que documentación ninguna. E logo cando a pedimos, pois van a buscar, ven un cacho dela, ven outro cacho, mandan 7 correos. Pero o problema máis gordo que nos llevemos a isto, a esta cooperación, sea con quen sea, e esta ten o mismo problema, usted está dicindo aquí na súa proposta, dinos que se compromete a crear unha partida para o abono desta cuota que hai que abonar aquí. Pero na documentación que nos chega hoxe, casualmente, con esta mesma proposta, chega un decreto onde se dá conta da prórroga do presuposto para o ano 2018, co cal las promesas suyas, como sempre, son mentira tras mentira e está unha mentira ben documentada. Temos un decreto que di
se prorrogan o presuposto para o ano 2018 e ora dinos aquí e pono aí de que se compromete a crear unha partida donde se non ten presuposto. Co cal, volvemos co mesmo. O sea, o único que trae aquí son cousas, esta basicamente inviable, porque non vamos a aprobar aquí a cooperación, o compromiso de cooperar co Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, non vamos a ter partida para poder facer efectivo este acordo plenario, pero claro, eu creo que todos os acordos plenarios de momento non se executou prácticamente ningún e este vai ser un igual, da mesma maneira. Co cal, non vamos a apoiar esta proposta. Precisamente por eso, porque nos parece inútil. Se usted nos dixera, a partida esta, o informe de intervención, dixera, pois temos unha partida que é esta para poder apoiar eso, pero se non hai partida e por encima nos comunica que vai a prorrogar o presuposto que lle deixou o Partido Socialista, porque vostedes son incapaces de facer un presuposto, estamos no 2018 e están critica o goberno do Partido Socialista e resulta que non son quen de facer un presuposto e levan 3 anos co noso presuposto. E agora veñen a propoñernos aquí que hai que cooperar con quen? Con quen hai que cooperar se non teñen presuposto para poder sacar unha partida, para poder cooperar con nadie? O sea, damos vergonza, literalmente. O sea, salen 50 programas que con condición necesaria, que este aprobado o presuposto, pasan así de largo, sin velo siquiera, porque muros non podemos acceder a nada. Non podemos porque non saben facer un presuposto. E se habían de dar conta o primeiro día, dicir, non sabemos facer o presuposto. Non, o que traen son informes que din é que, como non temos secretaria nin interventora, non podemos facer o presuposto, porque o concelleiro de Facenda toma o sol en vez de facer o presuposto. O sea, non sabe facer o presuposto. E logo protesta. Logo di, é que eu pedinlle axuda á oposición e non me quere facer o presuposto. É que somos de juzgar igual. E agora traemos unha proposta aquí onde hai que ter unha partida económica, que hai un informe que di que non se pode ter a partida económica porque non se pode facer o estudio económico porque non hai interventora. Xa tuvemos interventora, está sin facer o presuposto. Agora temos unha interventora que nos a prestaron a tiempos parciales. Bien, tampouco hai presuposto. Cando a tuvemos de verdad, a señora alcaldesa de motu propio, como se estuvera na súa casa, doulle permiso para traballar desde a casa. Co cal, ni pensaba hacer o presupuesto. E vamos chegar aos 4 anos pasándonos todas as subvencións, a parte das que perden por ineptos, e pasándonos todas as subvencións por diante dos morros, sin poder acceder a ninguna delas porque non temos presuposto. Pois é hora de que alguén lles diga que non vamos a apoiar estas cousas que a vostede tanto lle gustan porque non ten vostede presuposto. Entonces hai que ser coherentes e non mentir, non pode dicir comprometémonos a crear unha partida. Que partida se non ten presuposto? Según dixo fai un pouco que non podía dar clases de informática en Louro porque non se poden crear plazas, nin convocar, nin contratar a xente porque o proíbe o Estado, tamén tiña que decir que a creación de plazas se fai cos presupostos. Iso tamén o tiña que decir, pero non o di porque primeiramente non o saben. Non o saben porque non saben o que é o presuposto. Entón é imposible que sepan que unha creación de plazas depende da aprobación do presuposto. Co cal, o Partido Socialista non nos vai a apoiar. Acabou? De momento, sí. Venegas? Ben, no BNG celebramos que se traen este tipo de propostas de cooperación internacional, dada a nosa clara e coñecida vontade internacionalista, non? E ademais, consideramos non só necesario, senón que sería Acabou o PSOE, o seu turno de palabra. Mire, mentras outra persoa ten o turno de palabra, señora portavoz do Partido Socialista, sí que dixo, mentras outra persoa tiña uso de palabra, por favor, mantéñase calada. Sigue, man. Como dicía, nos consideramos necesario que o Concello non só apoie esta iniciativa, se sume ao Fondo Galego de Cooperación, sino que ademais tamén consideramos necesario
que non se deixen de apoiar outras iniciativas que se apoiaban desde este Concello, que isto non sirva para sustituir as outras iniciativas, non? Nomeadamente o apoio que se fai ás OGAPs todos os anos para traer a crianzas saharauis no tempo estival. E ademais tamén instamos o Concelleiro de Facenda a que nos orzamentos, se se presentan, se se traen algunha vez, que o 07 sexa, se non é posible unha realidade, se sexa unha meta a alcanzar a futuro, e que se traballen uns orzamentos solidarios e comprometidos. Nada máis. Gracias. Partido Popular. Nada máis, creo que xa deixamos clara a postura, nos imos apoiar a proposta porque nos parece ben, pero evidentemente considerámola, pois como anterior, unha cuestión de pura cosmética. Partido Socialista, algo máis? Nada máis. BNG? Bueno, pois vamos a ver. Primeiro, con respecto ao que decía que xa o traíamos no pleno pasado sen informes, os informes que veñen a este pleno son os mesmos que había para o pleno pasado. E son de data 14 de febreiro, como se pode ver nos informes que lles proporcionamos na comisión informativa. Así que viñan informados. O problema é que non se puideron celebrar as comisións informativas porque non houbo quórum e logo non permitiron que se incluíran no pleno. Eso para empezar. Había informes de data 14 de febreiro como figuran en eses informes. Di a señora Caridad que o PSOE non vai apoiar porque non hai partida, porque non se pode pagar a cuota, que son 730 euros, e que non vai apoiar porque isto non ten pés nin cabeza. Bueno, pois non hai problema. Como vostede ben sabe, que foi alcaldesa 7 anos, se non se poden aprobar uns presupostos, pódense facer unha modificación de créditos. E hai un sitio estupendo e maravilloso do que conseguir estos 730 euros. Con sacala da asignación a grupos políticos xa está. Non perxudica para nada a outras entidades deste tipo e son 730 euros ao ano, que eu creo que entre os 4 grupos políticos podemos perfectamente prescindir deses 730 euros ao ano. Co cal é perfectamente posible crear esta partida. Vostede sabe que é posible, apróbense ou non os orzamentos, sabe que é posible, sempre que o pleno queira, por suposto, e, por lo tanto, non quere apoiar, non apoie, pero non busque excusas que vostede sabe que só son excusas para non apoiar algo. Evidentemente, isto non vai en detrimento de axudas a outros colectivos sociais e deste tipo, para nada. Tamén se podía quitar dos sueldos. Non interrumpa, por favor. Tamén se podía sacar do seu. Advirtoa por segunda vez e vostede igual non interrumpa, que parece que está aprendendo demasiado a interrumpir o que non debe. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta de alcaldía? En contra? Abstencións? Ten que ser maioría absoluta. Como consta no informe de secretaría que sí existe dentro do 14 de febreiro, efectivamente ten que ser maioría absoluta, pero son 4, 5, 6, 7, 8 votos, maioría absoluta, co cal apróbase a proposta de alcaldía. Pasamos ao seguinte punto. O punto número 4 é ratificación do decreto 133 do 2018 de participación no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal POS-Plus 2018. Este decreto, como comentábamos na comisión informativa, o que fai é corrixir a proposta que se enviara ao POS-Plus 2018 porque faltaban, e así figuraban no requerimento do POS, as, como se chaman? Os programas. Os programas. O grupo de programa, efectivamente. Faltaban os grupos de programa e entón o que fixemos foi un decreto complementando este requerimento da Diputación e este decreto é o que traemos a ratificar o pleno. Partido Popular. Bueno, pois xa que falamos da Diputación, voulle dar unha boa noticia, que se lle ampliou o plazo de xustificación do PMA 2016 no último pleno, porque
comentaron especificamente o caso de Muros, de que acababa de sacar a licitación desta obra e que evidentemente o 31 de marzo pois era imposible. Vaiselle prorrogar o plazo hasta o 30 de xuño, a ver se son capaces de facelo. E nada máis, o que vemos nesta corrección pois é que se inclúen os programas de investimentos propostos que non iban na anterior e punto. O que pasa que sí, nos gustaría aproveitar esta intervención para ver se nos pode explicar cales son os requerimentos que tiña en canto ao proxecto do Cine París, que comentou no pleno anterior que había algún requerimento sobre o proxecto do Cine París e non aclarou máis. Entón, bueno, aproveitando que falamos do plans da Diputación, pois igual era bo que nos explicara ou nos ampliara un poquinho máis este tema. Nada máis, gracias. Moi ben. Partido Socialista? Bueno, pois nos votamos de menos o requerimento que xo pedimos na Comisión Informativa e non se nos dou da Diputación da Coruña. Efectivamente, no pleno da Diputación da Coruña é moi fácil que sala Muros, porque como sabemos, como fai 2 anos, desde que hai o POS-Plus e Muros non solicita, pois na Coruña non dan crédito, claro. Os diputados din, que pasa a Muros? Muros pasa lo que pasa, ya vemos lo que pasa. O sea, que non sabemos máis. Entonces, a señora alcaldesa dirá e repetirá por activa e por pasiva que son créditos a custe cero. Entonces, o Concello de Muros non lle interesan os créditos a custe cero. Eso non lle interesa, por eso non os pide. E por eso salimos sempre, na páxina da Diputación da Coruña, sempre salimos polos mesmos casos. Porque Muros non pide, porque Muros comete un montón de erros, porque Muros lle falta documentación e porque hai que ampliar o plazo para salvar, na medida do posible, a situación do Concello de Muros. E hai que agradecer ao Grupo de Goberno da Diputación da Coruña de que, polo menos, mire un pouquiño para nós, porque, desde logo, desde aquí, unha calamidade. Nós non temos nada que decir, que vamos a ver se esta rectificación vale agora, e se para xuño dan feito algo. Creemos que non tamén, pero, bueno, algunha novedade nos traerá outra vez. Está? Sí. Benega? Ben, non moito máis que engadir, simplemente pedirvos que teñades todo listo para no momento de poder iniciar as obras que non se retrasen máis, o sea, que a parte que nos corresponda aquí desde o Concello para executar que estea lista, para evitar atrasos e demais, a que as obras urxen todas elas. Moi ben. Partido Popular? Nada máis. PSOE? Nada máis. E Benega? Máis nada. Bueno, solo indicar, como ven sendo habitual, a portavoz do Grupo Socialista quere mezclar todo e confundir a xente. Nunca o Concello de Muros, que eu sepa, deixou de solicitar o POS. O que non solicitamos é o PAI, que vostede sabe ben que é unha que é algo totalmente distinto do POS, aínda que sea unha parte do POS-Plus. E as sabendas de que son cosas distintas intenta confundir a xente e a cidadanía. O que deixamos de pedir no Concello de Muros foi un préstamo, porque consideramos que non era conveniente que o Concello de Muros se endebedara. Non podía. Vostede o sabe. Non, tampouco podía, efectivamente. Claro, Nin podía, nin queríamos. E iso foi o que deixamos de pedir, non o POS-Plus, e vostede o sabe, a pesar de que irá confundir a xente. Se se fala na Diputación de Muros por moitas cousas, pero que si lle teño que dicir é que o actual goberno municipal non intentou levar á Diputación un POS sin que fora aprobado polo Pleno, que é algo que ten pasado noutros mandatos que vostede presidía, e aí sí que non chegamos. Entón, ten razón que na Diputación sí que se fala moito de Muros, pero por cuestións de ese tipo. Pasamos a votar. Votos a favor da ratificación do decreto? En contra? Abstencións? Bueno, queda ratificado o decreto.
Bueno, punto número 5, os puntos número 5, 6, 7 e 8 son de accións de conta. No punto número 5 se dá conta das resolucións de alcaldía, dos decretos e das actas das xuntas de goberno local do mes de febreiro. No punto número 6 se dá conta da rendición de contas ao Estado da execución presupostaria do cuarto trimestre de 2017. No punto número 7 se dá conta do marco presupostario a medio prazo 2019 e 2021. E no punto número 8 se dá conta do envío ao Estado do presuposto prorrogado para o ano 2018. Sí. Sí. Punto número 9, mocións. Algúnha moción de urxencia? Non? Partido Socialista? Non se poden presentar, non? PNG? No. Non? Non se poden presentar, non? Pois pasamos ao punto número 10, rogos e preguntas. Partido Popular. Bueno, pois lle rogamos, en primeiro lugar, que nos conteste o que lle preguntamos no requerimento do CN París, se pode ser. Rogámoslle tamén que nos remita a relación de facturas que pedimos no pleno pasado, que dixo que nos iba a enviar e que non nos enviou, a 68 e 70 do ano 2017. Rogámoslle tamén que nos explique por que non pudo consensuar a data de celebración deste pleno. Pedímoslle no pleno pasado que a cambiara, posto que coincidía con Xoves Santo, dixo que si podía consensuaría. E dado que non o fixo, ou polo menos a nós nada nos comentou sobre a data, queremos saber cal foi a causa que lle impediu consensualo. Ou que nos explique vostede que entende por consenso, porque algo falla, en canto vostede alude a este término. Queremos saber se xa está feito o último trámite que faltaba para empezar a obra do Camiño de Torea. Os veciños están impacientes e os prazos van a estar apurados nesta e noutras obras. Tamén nos gustaría saber cando teñen pensado empezar a obra da Ribeira de Maio e a mellora do cementerio de Atalaya. En relación coa resolución do contrato para a mellora da rede de saneamento, que era o PMA 2016, do que falamos antes, pois sería bo que nos explicara por que pasaron 8 meses desde que se asinou o contrato ata que declararon resolto. Na Xunta de Goberno, na que adoptan este acordo de febreiro de 2018, fálase de que asinaron o contrato en xuño do 2017 e que posteriormente, sen especificar cando, a empresa solicitou a resolución do contrato. Este é o motivo do retraso e este é o motivo de que tanto na comisión como no pleno da Diputación se tuvera que falar de muros para dicir que pedira unha prórroga porque non lle daba tempo de xustificar esta obra. Felicitámonos de que por fin atenderan a solicitude reiterada deste grupo de cambiar o alumeado da Avenida de Castelao a través do Fondo de Compensación Ambiental. Pedimoslo en varios plenos, tamén creo recordar que o pediron outros membros da corporación, pero especificamente nos indicamos que a través do Fondo de Compensación Ambiental o podían facer e parece ser que así o van a facer. E nos gustaría que nos explicara en que consiste a subvención que piden para a actuación de protección do hábitat na zona do Lago de Louro. É unha zona especialmente sensible e interesante para o noso concello e nos gustaría que nos ampliara un pouquiño en que consiste este proxecto. Chámanos bastante a atención que as medidas que o concello pon en marcha para facilitar a empregabilidade dos veciños de Muros sexan cederlle un local gratuitamente a unha empresa de traballo temporal. Nós estamos a favor, por suposto, de facilitarlle aos nosos veciños todas as vías legais posibles para acceder ao emprego, pero cuestionamos este proceder que nos parece cando menos irregular. Queremos saber se hai algún informe de Secretaría para esta cesión, posto que a outros colectivos que non teñen ánimo de lucro e que son de Muros se lle tramitou un expediente administrativo, supoñemos que tamén o haberá neste caso. Gustaríanos que nos contestara especificamente a isto. Queremos saber se teñen previsto realizar algunha actuación de prevención de incendios forestais dentro das limitacións que todos coñecidas que ten o Concello. Falamos das parcelas do Concello no Parque Empresarial en particular, se vai a facer un mando, aviso, ou que este na súa man facer, se vai facer algo. Queremos saber tamén se fixeron algunha actuación no acceso a Portugalete, díxonos no pleno pasado que mandara ali a policía para que fixeran un informe, pero ali non se fixo nada, entonces queremos saber cal foi a conclusión dese informe e se teñen pensado facer algo. Tamén queremos saber se avanzaron algo para a ampliación da parada de bus na Avenida de Castelao, frente ao quiosco de Rocky, que nos dixo que estaba facendo o proxecto, ou pedindo os permisos, ou, bueno, traballando, como suele contestar.
si teñen prevista algunha actuación de recuperación no lavadoiro recentemente desenterrado detrás do pabellón de Esteiro. Quen imparte as clases de perfeccionamento no manexo de móviles anunciadas o pasado 21 de marzo no Correo Gallego. Falou vostede de que non podían contratar personal, pero anuncian unhas clases para maiores de manexo de móviles. Non se entende moi ben que poda facer unha cousa que non poda facer a outra. Entón, a ver se nos explica como é isto. En canto ao bar de San Francisco, estaba previsto que o contrato durase 6 meses que se poderían prorrogar. Preguntámoslle no pleno no que se tratou este tema como iba a ser esa prórroga. Díxonos que iba a ser por decreto. Nós non vimos ningún decreto de prórroga desta concesión, deste contrato, e queremos que nos diga se se prorrogou ou non, e se non, se o bar vai a estar pechado no verán. Hai moitísimos camiños no Concello que están nun estado desastroso, en Tal, en Esteiro, en todas as parroquias, en Abelleira, en Louro, en Muros, algúns foronse incluíndo por acordo da corporación para meter no POS, nos complementarios, pero falouse en moitas ocasións de que tiñan en marcha ou de que estaban traballando no plan de mellora de camiños. Supoñemos que non farían nada, pero, bueno, nos vamos preguntar se é que fixeron algo ao respecto. Queremos saber que fixo o Concello ou que ten pensado facer para estas vacacións de Semana Santa, porque que non sepamos, o único que hai é a programación da Semana Santa religiosa. Non, outros concellos da contorna estánse facendo moitas cousas, pero non vimos nada do que se estea a facer en Muros, aparte de aldear o curro da plaza. Tamén, aproveitando esta cuestión, pois queremos saber se van facer algo para mellorar os aparcamentos nas zonas de praia de verán. Se van facer algo, pois terán que poñerse a facelo agora, non esperar a xullo, pero bueno. E, por último, pois queremos facerlle un rogo máis. Sería bo para todos que tratasen de coordinar as actividades que está previsto realizar por diversos colectivos e comisións no verán, porque o Concello non fai nada, pero, bueno, hai xente por aí que sigue traballando e facendo cousas. Sobre todo, para que non se solapen unhas con outras, todos podamos disfrutar delas e non exista trato discriminatorio por parte do Concello entre unhas e outras. Rogámoslle que valore esta cuestión, porque vai ocasionar problemas. E máis nada, disfrutade todos destes días libres e da Semana Santa muradana. Moitas gracias e boas noites. Moi ben. Vamos a ver. Requerimentos Cine París, Quintela, contestaste? Bueno, pois o requerimento sobre o Cine París eran unhas discrepancias entre técnicos da Diputación e o técnico que redactou a memoria sobre a inclusión nos descompostos do orzamento dos custos indirectos, onde o técnico di que non os hai e da Diputación dicían que ten que haber custos indirectos. Bueno, o resolveron. Ao final non hai custos indirectos. Con respecto ás facturas do pleno pasado, debeuselles de pasar, yo recordamos, consensuar data deste pleno, vendo o acordo acadado no pleno de organización, xa ali quedaba establecido que cando coincidira en día festivo, o pleno ordinario se celebraría o día hábil anterior ou posterior. Tendo en conta que o día hábil posterior, según me comunicaban en secretaría, coincidía en sábado, tiña que ser o sábado, pois igual o tiña que consensuar, pero pareceume que o sábado non era o día máis apropiado. E entón, por eso, fixemos a de oficio o mércores a esta hora. Podía consensuar esos 2 días, que era o que establecía ese acordo, é certo, e se realmente o queríades ou preferíades o sábado, pois sí que pido disculpas públicamente. Eu entendo que ibades a preferir o mércores, pero igual entendín demasiado. Simplemente foi eso, non foi outra cousa. A obra do Camiño de Torea, esta é a que estamos pendente de firmar o contrato, porque nos falta o certificado de tesorería, nada máis.
Falta un certificado de tesourería tan pronto este a asinar o contrato. É o único que falta na obra de Torea e máis na obra do cemiterio da Atalaya, por certo, nas dúas. En canto a da Ribeira do Maio, estamos pendentes dos plegos de Diputación. Non era esta do Maio? No, sí, nada, está en plazo, é verdade, estaba confundida eu coa outra obra. Sí, estos están en plazo de presentar ofertas, estamos no plazo, están presentando ofertas. No. Están en plazo de presentar ofertas, a da Ribeira do Mar. Estaba confundindo eu coa outra obra. No plan de medio ambiente da Diputación, por que pasou tanto tempo dende a asinatura do contrato ata a resolución deste? Pois porque a resolución era un problema e se intentou durante moito tempo que a empresa que foi a adxudicataria e que asinou o contrato fixera a obra intentando chegar a un acordo para que fixera a obra según o proxecto e se estuvo moito tempo pelexando con ela. Ao final non houbo acordo, non houbo maneira. A subvención do lago, explícalle ti, quen te la o da rampa? O da pasarela. Bueno, que leva ese nombre así tan actuación de protección do hábitat na Lagoa de Louro, bueno, é dotar dunha pasarela de madeira na entrada de acceso ao areal. Xa se solicitou no 2016, que non nos foi concedido, parece ser que porque non dou a partida presupuestaria para chegar hasta nós. E, bueno, este ano, pois, volveron a sacar a convocatoria, volvemos a solicitar, cruzaremos os dedos a ver se este ano nos tocan os cartos. O acceso desde a carretera do lago ou desde o acceso de arriba? Non, o acceso polo que a xente está accedendo ao areal de área maior, ao areal das dunas. O que pedimos nós nunha moción. O que se solicitou no 2016, que aquí comentaron vostedes con posterioridade, é que este ano volvemos a pedir. A ver se chegan os cartos. Tono, comentas ti o tema do local para esa actividade? Empresas. O local que cedemos para unha empresa, isto era o que me preguntaras ti, creo, ou non era esta? Non era esta. Pois eu non me dou conta. E no de mirar e comentolle. Podelle enseñar o anuncio, se quere. Está na página web do Concello. Non, xa yo comento. No, isto, sí, no, xa sei, isto foi unha solicitude que chegou a Emprego para que puideran traelos aquí ao Concello. Están aquí no local do Concello, sí. Non hai ningún local, é un despacho de aquí, é un despacho de aquí da Casa do Concello. É o local da Casa do Concello. É o despacho de aquí. Sí, non me acordaba eu. Sí, efectivamente, aquí no mesmo chegou a Emprego, mo comentou Manuel, e recóllense aquí. Sí. Actuación, prevención, incendios. Non era o que ti me comentaras. Non é o que ti me comentaras, non. Aquí di terá atención ao público no Concello de Muros para a recolla de currículos e asesoramento. Unha consultora desta ETT desplazarase a Muros para recoller currículos e asesorar a persoas que se atopen en busca activa de traballo. Segundo e cuarto venres de cada mes, curro da praza sin número. Bueno, é unha solicitude que chegou ao Departamento de Emprego, como digo, non, que está na porta. A ver, deixadesme contestar, isto non é unha feira, así que, por favor, un pouco de orden. Aviseina por segunda vez, debe de querer marchar hoxe, como siga así, vou acabando avisando por terceira vez. Así que usted verá, ella de avisar a quen o quere, que para iso presido eu a sesión plenaria o sabe. Actuación, prevención, incendios. Quintela, a zona do parque empresarial, había presupostos pedidos para limpar as fincas do parque empresarial, por exemplo, en prevención de incendios. Os traballos que se fan anualmente ca programación do GES e máis de limpeza de camiños de titularidade municipal.
as que se ven facendo. E aparte disso hai un funcionario que entre as súas funcións está controlar fincas cercanas a casas e fai requerimentos para que asa distancia que ten que haber entre as vivendas e os árboles. A pedra de Portugalete, polo que vin, porque o acceso a Portugalete era a pedra que había no camiño ali que se arrimara, non sigue ali, por o que me di. Eu non o fun a comprobar, sigue ali. Bueno, pois hai que avisar que vayan a sacala e que interna. En canto a parada de bus está o tema parado porque, bueno, a carga de traballo que houve esta temporada lle impediu a urbanismo traballar neste proxecto. A recuperación do lavadeiro do Maio fixeron a veciños dali do Maio, logo solicitaron colaboración do Concello, se colaborou con eles adecentando aquelo e aquí non chegou máis solicitude dos veciños, nin vimos que fixera falta máis nada. Cando nos viñeron a pedir axuda, pois foi, de feito estivo a Brigada de Obras ali adecentando, traballando e aproveitou para limpar a cuneta que había hasta arriba, hasta a ponte de arriba. As clases de manexo de móviles para maiores as imparte unha clase. Se pediron presupostos, dos presupostos que había se colleu o que era máis ventaxoso, que é unha empresa, non é unha contratación laboral. O problema que temos é para contratacións laborais. O sea, que se pode facer unha empresa, non? O Bar de San Francisco non se prorrogou o contrato aquel que había, porque para prorrogar, pois a persoa que o tiña que querer prorrogar, non se prorrogou, estamos cos pliegos, están en secretaría e están a piques de sair. A semana que ven nos en secretaría que poden estar listos. Os camiños en mal estado, somos conscientes que hai camiños en mal estado e, bueno, é unha das tarefas que ten urxentes que acometer a brigada tan pronto deixe de chover un pouco. O Concello para a Semana Santa, ademais de limpar o casco de muros, porque non limpou só a praza do Concello, limpou todo o casco de muros, polo menos que eu saiba, colaborou e colabora coa organización das actividades de Semana Santa, cos actos religiosos, como todos os anos, como leva facendo todos os anos, dende hai moitos anos que eu saiba, e logo non sei se hai algunha actividade a máis, e creo que nesta Semana Santa que non hai ningunha actividade a máis. Con respecto a que o Concello non organiza nada e todo fan as asociacións, iso é un pouco contradictorio co feito de que despois haxa coincidencias en distintas actividades. Estánse organizando bastantes actividades dentro do Concello que complementan as que, por sorte, organizan moitas asociacións e entidades do Concello, o cual é moito de agradecer, e coas que colabora o Concello. Pero a parte das que organizan as asociacións e entidades, dentro do Concello se están organizando moitas actividades. A parte da programación cultural e turística, en deporte, nos últimos 3 anos se incrementou notablemente a actividade deportiva no Concello, con dualón, trialón, trail e demais. Que organizan entidades. Esas organizas o Concello en ocasións contando con algunha empresa, pero organizas o Concello esas actividades. Non todas as organizan as asociacións. E insisto en que son moitas as que organizan as asociacións, o cual é moito de agradecer polo que lle aportan o Concello, que é moito. E en canto aos aparcamentos nas zonas de praias, pois farase o que se poida. PSOE. Bueno, primeiramente, acaba de decir vostede unha barbaridade dicindo que vai sacar da asignación aos grupos políticos non sei que cartos. Eso é unha barbaridade con moitas que di, porque este é un acordo plenario, señora alcaldesa. Entón, teria que modificar o acordo plenario para poder facer eso. Están facendo exactamente igual, porque levamos, eu creo que nos deben un ano inteiro. Un ano inteiro nos deben das asignacións a grupos políticos. Pero vostedes falan todos os meses para o que fan. Estamos vendo que está preguntando ao concelleiro non sei que, non sabe ni por onde van, ni por onde veñen, e outro mismo que non sabe se está a piedra, se faltaba un papel, e por eso están cobrando. E resulta que hai un acordo no plan de axuste donde todos os grupos políticos
nos reduximos o sueldo cando estábamos gobernando e vostedes se lo soplaron. E ahora non se le ocurre outra cosa máis que decirnos que va a sacar la asignación de los grupos políticos. Eso es asfixiar a los grupos políticos, co cal é unha boa lección de democracia. Unha boa lección de democracia por parte de C por G e por usted, porque non creo que todo C por G este de acordo. Pero, bueno, usted fala por Santa Lucía Rega. Queremos saber que sabe da subvención que hai de fondos europeos para adaptar ou colocar ou facer ou crear zonas wifi. Hai unha subvención de fondos europeos a custe cero para o Concello que acaba de abrir o plazo para solicitarlo. Rogámoslle, por favor, que soliciten esa subvención, porque estamos aquí todos os días e levamos moito tempo intentando que en Torea, en Abelleira, que se coloque, que teñan polo menos acceso á rede como temos no casco de Muros. Queremos saber tamén, pero voulle facer, queremos saber que creo que vostede non o sabe, ou desde logo non vai a querer dicilo, desde que vostede non lle prorrogou a Espina e Delfín o contrato, que se le coló, non sabemos se de forma voluntaria, se se equivocou ou se foi por ineptitude súa, desde aí, desde esa data, hasta que a Mancomunidade do Lixo foi para Carnota, como se estuveron facendo as contas con Espina e Delfín, con cargo a que e de acordo con que contrato. Si se lle fixo un contrato novo a Espina, si se siguen rixindo polo contrato que había, si consideran vostedes que ten unha prórroga a Espina e Delfín, queremos saber todo eso. Que xa sabemos que non lo vai a contestar, que se lo va a saltar, como sempre. Bien, tamén queremos que a xente saiba que a maior parte dos decretos que nos deron un montón de papeles, son decretos de levantamento de reparos. Por exemplo, o decreto 203 de 16 de 2 do 18, o decreto 213 de 14 de 2 do 18, o decreto de todo o levantamento de reparos, o sea, reparos quer dicir que están facendo as cousas mal. E por que están facendo as cousas mal? Porque non teñen presuposto. E entonces resolven e claro, tíranlle das orellas os técnicos do Concello. O 16 do 2 do 18 hai outro levantamento de reparos. Pedimos no último pleno que se nos aportaran os reparos. Non chegaron, nin van a chegar, porque esa é a súa transparencia. Entón, rogámoslle, por favor, que nos envíe, polo menos o Grupo Socialista, todos os reparos que constan no Concello da súa legislatura. Xa sabemos que non nos vai a dar, pero nos pedimos. E logo pediremoslos á secretaria por escrito. 1 de febreiro de 2018 hai outro reparo. O 1 de febreiro de 2018 hai outro reparo, que é o decreto 110/18. Entón, queremos que nos envíe todos estes reparos e queremos que a xente sepa como se está gobernando, a base de reparos. Ben, agora colleron tamén por costumbre mandarnos os decretos de aprobación do Concelleiro de Facenda, de aprobación de obrigas, sin mandarnos as copias das facturas. Isto é un decreto de aprobación de facturas, non temos as copias das facturas. Este outro, nada menos que de 43.757 euros, non temos as copias das facturas. Este outro de 16.274,50, non temos as copias das facturas. Este tipo de costumbres son moi feas, Bien. Este outro, 23.433 con non sei que, de facturas. E logo temos un decreto aquí que nos gustaría que nos explicara, que é do 15 de febreiro de 2018, o número 188/18, que di: detectado un erro na licitación da obra de mellora de instalacións rede de saneamento, que non sabemos que obra é, axúntase a licitación unha memoria valorada e non un proxecto de obra, co cal concédese unha prórroga. Non sabemos onde se publicou esta prórroga, si solamente se chamou os licitadores para que presentaran novas ofertas, si se lle comunicou a todo o mundo, e queremos saber que obra é. É o decreto 188/2018. Bien.
Logo hai outro decreto aquí, donde os dos reparos son a inmensa maioría deles. Bien. Logo hai outro decreto aquí, donde se acorda, di, ante a presentación de demandas ante o xulgado social por parte de varios traballadores deste Concello, xa vimos que vai salir na prensa pola cantidad de demandas que lle presentaron a este goberno municipal, tanto de laborales como non laborales. En este caso, acordan, coa finalidade de representación e defensa dos intereses municipais do mencionado proceso, acordan otorgar un poder a profesionales. Vale. Entonces, como xa temos documentado de que hai non sei cantas demandas no xulgado do social, parece ser, queremos saber cantas demandas hai, e parece ser que se están tratando de forma distinta unha xente con outra. Porque esta señora acaba de mandar, a través das redes sociales, acaba de mandar un WhatsApp, acaba de mandar, non, mandou fai uns días a un grupo de traballadores, non a todos, a un grupo de traballadores, que lle preguntan por que non están cobrando eles o plan de pensións. Entón, ela contéstalle nas redes sociales, contéstalle que cada quen pague o seu plan de pensións e logo na nómina o Concello vos pague o que corresponda. Paréntesis. Cantidade que se lles viña dando de maneira máis correcta posible. Non vexo outra maneira. A señora alcaldesa. Iso é o que lle di a parte dos traballadores, non a todos, a parte. E logo di, logo na nómina peleareime con intervención. Seguramente teña que levantar un reparo, pero xa me apañarei. E di, non me dan outra solución. E dille a quen o mandou. Xa yo comunico a xente. Isto é o que está facendo a señora alcaldesa. Jugando en las redes sociales. E a xente está no xulgado, reclamando os seus dereitos. E ela está dicíndolle a un grupiño de xente que yo vai arreglar desta maneira, que cada quen pague o seu plan de pensións. Iso que pon ela. E logo na nómina o Concello vos pague o que lle corresponde. Así andamos. Entonces, gustaríanos moito que nos explicara que é isto, señora alcaldesa, e a quen yo mandou, porque vostede sabe. Vale? Moi ben. E se isto vai a facer así, ou se lle comunicou ao tribunal que está facendo isto. Porque o tribunal chamouna por activa e por pasiva para preguntarlle por que non hai un acordo, por que non hai unha consignación para pagar estas cousas, e ela dille que non ten personal para facelo. E, sin embargo, dille a xente que cada quen pague o seu. Que xa yo arreglará ela na nómina. Nada máis, señora alcaldesa. A ver se me contesta a todas, por unha vez. Mire, vou empezar por esa última. Mire por onde. Porque é moi interesante. Interesantísima. É moi interesante para empezar porque, como suele acostumar vostede, mestura todo intencionadamente para confundir e para dar a sensación do que non é. Eso para empezar. Sí. Efectivamente, hai bastantes demandas de persoal laboral no xulgado do social, efectivamente. Hai bastantes, non o nego e o recoñezo públicamente. Son demandas de persoal laboral temporal que leva traballando no Concello de Muros moitos anos e que é indefinido e que acudiron ao xulgado para que lle recoñeza a súa condición como indefinido, porque é a única maneira, vostede sabe ou debería saber, que o Concello non pode recoñecer de oficio a súa condición de persoal indefinido. Ese é o motivo polo que acudiron ao social. Cousa que vostede quere mesturar co tema do plan de pensións, que lle explico tamén, non se preocupe que lle explico tamén, pero non ten nada que ver unha cousa ca outra. Que eu saiba, ninguén foi ao xulgado por o tema do plan de pensións. Non me interrumpa. O tema do plan de pensión se lle viña pagando en este Concello 18 euros ao mes a unha serie de traballadores públicos dende o ano, creo recordar, dende o ano 97, 1997, creo recordar. En intervención nos dixeron no mes de febreiro, creo que foi, no mes de febreiro, en xaneiro, no mes de xaneiro, que o Concello non podía ter domiciliados plans de pensións de particulares, privados.
Isto foi o que nos indican dende intervención, co cal, evidentemente, se en intervención nos den que o Concello non pode ter domiciliados plans de pensións privados e particulares, o Concello non pode pagar eses plans de pensións. E o que se lle trasladou aos traballadores que o viñan cobrando desde o ano 1997, insisto, creo que é o 97, foi que se había maneira legal de que o Concello seguira con esa aportación, que se lle seguiría facendo. Eso foi o que se lle dixo e o que lle dixen eu aí tamén. Por moito, non me interrumpa, por moito que vostede intente liar o palangre como se di. Advírtoa por terceira vez, por favor, abandone o pleno. Diga que isto non o mandou vostede, a ver se se atreve a decirlo. Abandone o pleno. Sí, señora, pero diga que non o fixo. E que lle mandou un grupiño de traballadores, nada máis, non a todos. Non a todos. Isto non se pode facer, señora alcaldesa. Non vai ter o circo que quere, señora. Sí. Abandone o pleno. Non se pode facer isto. Negue que seu este mensaje. Claro que non o nega. Como vai a negar? O que pasa é que, claro, saleulle furada. Esta saleulle furada. Pero non se preocupe que en el tribunal lo va a tener allí. E a ver como lo justifica e como lo cuenta. Es una vergüenza para el pueblo de Muros. Vergüenza. Ben, seguimos. Dende logo non vou a consentir que o pleno do Concello de Muros se convirta nun circo como ten acontecido noutras ocasións hai anos. Vou a contestar de todas maneiras as preguntas formuladas polo Grupo do Partido Socialista, porque como agora os plenos se ven e quedan gravados, a xente lle pode interesar algunha cuestión que planteou o Grupo Socialista e o propio Grupo Socialista pode escoitar a resposta igual. Con respecto á asignación a grupos políticos que a portavoz do Grupo Socialista nos acusa de pretender asfixiar os grupos da corporación, eu creo que 730 euros ao ano repartido nos 4 grupos da corporación pouco pode asfixiar. En calquera caso, creo que é ben que algunha xente aprenda a traballar sin cartos ou sin tantos cartos, porque algúns o levamos facendo 7 anos sin asignación a grupo político como grupo político e seguimos traballando igual. Parece que lle preocupa. Imos solicitar a subvención, efectivamente, fondos europeos para a wifi, de feito creo que xa está solicitada, porque eu xa firmei algún documento sobre esta subvención. Espina e Delfín sigue con contrato prorrogado, como xa comentei. E logo eran consideracións do Partido Socialista. E o decreto 188/2018 de corrección de erros, efectivamente esa corrección foi publicada no perfil do contratante e se lle avisou a todas as persoas que participaban en ese proceso de contratación, de licitación, co cal non houbo ningún problema. E o das demandas xa o contestei. Vénega. Nos a primeira pregunta que íbamos a hacer era respecto do local de San Francisco, que xa preguntou o Partido Popular. Bueno, queríamos convertirlo entón nun rogo, non? Queremos rogar que se axilicen canto antes os trámites para que o futuro concesionario, se o hai, poda levar a cabo as actuacións necesarias ali e non teñan que empezar despois, como pasou o ano pasado, a traballar que o verán xa comezado, non? De feito, os antigos concesionarios por estas datas, por Semana Santa, xa abrían as portas, non? Entón, canto antes se poda resolver este asunto, que xa se estaba traballando na primavera do ano pasado, pois mellor, non? Que dádelle a urxencia que merece. Ben, estamos en época de que reaparezan as temidas vespas velutinas. No Concello de Santa Comba publicaron un folleto sobre como montar trampas caseiras para capturalas. No Concello de Santa Comba, no Concello de Carnota, onde goberna BNG, foron aínda máis alá. Pararon unha charla veciñal cun experto neste tema e repartiron entre os veciños que asistiron máis de 100 trampas como esta, que vos quero aquí,
que son trampas moi baratas, que ben que se poden facer caseiras, pero estas creo que lle costou a unidade ao Concello de Carnota a menos de 3 euros cada unha. Ademais, colleron tamén un líquido específico para atraelas. E xa vos digo, repartiron máis de 100 entre todos os veciños, creo que é alrededor de 120, vale? Que se van colocar por todas as parroquias do Concello. Ademais, o propio Concello vai colocar moitas destas tamén en espazos públicos, vale? En Carnota, con unha inversión inferior a 1000 euros, que foi o que entre charla todos os aparatiños estes que compraron e demais, foron capaces de desenvolver unha estrategia global para todo o Concello, para todas as zonas, tanto de información como de acción, para combatir a invasión deste insecto. Queríamos saber se desde o grupo municipal teñen deseñado algo para loitar contra esta lacra. No pleno pasado, dixéronnos que estaban esperando resposta dunha empresa para dotar de DSL a parroquia de Torea. Da parroquia da Velleira, nada. Sabemos que en Carnota, tamén, Telefónica está comezando a instalar fibra óptica, polo menos no casco urbano. Aquí xa non pedimos tanto, conformámonos con que todas as veciñas tiveramos acceso a unha conexión de internet digna. Teñen algunha solución para o DSL da Velleira a Torea? A respecto de outra cuestión histórica, falamos en repetidas ocasións de que non era posible dispoñer dun terreo onde instalar un repetidor de televisión en Santa Catalina, pero que existía outra solución, elevar máis a actual antena. Queremos saber por que non se fixo e se se vai a facer. Cando se vai a aprobar a relación de postos de traballo do persoal do Concello, que remate dunha vez por todas con estas polémicas que temos que aguantar nos plenos. No BNG temos un mantra a respecto dos lumes forestais. Os lumes apáganse no inverno. Durante este inverno, vimos como a comunidade de Montes de Louro fixe un traballo intenso na limpeza dos seus montes e no mantemento das distancias legais entre zonas habitadas e as masas forestais. Sei que se contestaron algo antes a este respecto, pero remata a pregunta. Ten pensado algunha acción ao goberno municipal para que este traballo se leve a cabo en todo o Concello? O sea, xa falachedes das zonas públicas, que se está traballando como todos os anos e demais, pero pensamos que o mellor era bo facer unha campaña de información, de promover que as distintas comunidades de montes e veciños que teñan fincas próximas a zonas habitadas e demais cumplan cas medidas de seguridade precisas para evitar problemas máis graves que o propio feito de que haxa un incendio. Tiñamos tamén unha pregunta a respecto do asunto de Manpower, que tampouco quedou moi clara a contestación que se deu. Nos queremos saber se é posible que unha empresa privada poda dispoñer dun espacio público para explotar a súa actividade económica, porque isto pode sentar un precedente que calquera empresa pois solicite espacios propios do Concello para levar a cabo a súa actividade comercial, non? O sea, para a recollida de currículums, pero claro que Manpower se dedica a eso, a recoller currículums e facer procesos de selección. Queremos saber se hai algo novo respecto das obras ilegais levadas a cabo na Illa da Creba, que supoño que non. E por último, no apartado de robos, tralo falecemento pasado día 10 de marzo de Carlos García Martínez, fundador e director do Museo do Pobo Galego, e asiduo visitante, se non era coñecido por este pleno, na época estival do noso pobo desde fai moitos anos, rogamos que se estiman oportuno o Concello emita un comunicado de pésame e recoñecemento a toda unha vida de traballo dedicada á conservación e difusión da nosa cultura e lle faga chegar a familia deste ilustre queredor da nosa vila. Bueno, con respecto ao local de San Francisco, xa comentamos antes que están os pliegos a piques de estar rematados, están pendentes dun último trámite de secretaría, que creo que estaban pendentes.
En canto das velutinas, bueno, nos aquí, como creo que xa sabes, a parte do GES que se hincha a sacar niños de velutinas, dende o Concello temos colocado algunha trampa de velutinas tamén estos anos atrás, algunha con éxito e outras con menos éxito porque duraron moi pouco, que sempre hai a quen lle gusta destrozar o que se pon e curiosamente non sei que lle estorbaban eso, pero algunha no Parque do Artón, por exemplo, en Esteiro, durou así como unha noite escasa. En calquera caso, co permiso do Concello de Carnota, atendemos o rogo, non temos nada previsto, entón, bueno, co permiso do Concello de Carnota atendemos a proposta do BNG que nos faz e co seu permiso lle copiamos. Espero que non lles moleste porque a verdade que me parece boa idea o de distribuir trampas entre a poboación a ver si bueno, sempre poden chegar a máis sitios, non só espacios públicos, e a verdade que me parece unha boa idea. A DSL en Torea Velleira, a empresa aquela que viñera, a verdade que non nos volveu a decir máis nada, non volvemos a saber nada máis dela, e con respecto a Velleira, pois hoxe mesmo chamamos outra vez a outra empresa, están estudando poñer, non é exactamente a DSL nen é Wi-Fi, como se chamaba, Quintela? Por radio, fixa. Entón, nos di que as prestacións son as mesmas que as de unha DSL e que tardarían alrededor de 10 días. Estamos precisamente con esa historia. Si funciona, para probar, si funciona, intentaremos estendelo a Torea, pero claro, a ver o que nos din. Estos son, bueno, todo o que nos vai xurdindo imos intentando. Na TV da Velleira, para elevar o poste, estamos pendentes de que Patrimonio nos diga que podemos traballar en ese poste de ali, porque ese é o problema. A RPT está a empresa contratada para isto traballando na RPT, falta unha parte importante que é as entrevistas co persoal do Concello, que aínda non as fixeron nen empezaron, e é no que lle estamos insistindo, que nos parece fundamental. De incendios falamos antes, o sea, parte do traballo que se fai anualmente a través do GES con subvencións da Xunta e da Diputación e das brigadas contra incendios. Como comentaba antes, hai un funcionario que se dedica moita parte do seu tempo laboral precisamente a isto, a prevención de incendios, traballando coas fincas que están cerca de vivendas e de edificacións, e logo hai algunha zona como Parque Empresarial na que se está traballando para ver a posibilidade de limpalas, é o que se está facendo. O da empresa privada en espacio público, a verdade é que me está despreocupando porque a min cando mo plantexaron, pois non lle dei máis importancia e lle dixen que sí porque me parecía que era facilitar o acceso da xente ao emprego. Pero, como digo, me está despreocupando e o luns a primeira hora o comentarei co Servicio de Emprego do Concello a ver realmente en que consistía. Igual eu tomei con demasiada lixeireza, non o sei, e lle dixen que sí, insisto, porque me parecía que era unha boa opción, pero se hai unha empresa privada que vai a sacar un lucro, entón a cousa é de outra maneira distinta. Non seguimos sen saber nada das obras na Creba e tamén asumimos o rogo do comunicado de facerlle chegar á familia de Carlos García Martínez o pesar polo falecemento de Carlos. Vale. Bene, con isto remata nada máis. Boa noite, que teñades unha Semana Santa agradable e que a chuvia nos deixe disfrutar un pouco dela e descansar un pouco como poidamos. Boa noite.